Que pena que non se gira, que se note que Noia queremos a esta xente. Un aplauso ben grande a todos. Así me gusta, que sepan que me Noia, que nos sintan. Perdón. Dinos por línea interna. Sí? Sí, mira, dinos por línea interna que como non hai subvención, que eles se dedican ao espectáculo. Que pode ir o presidente ca súa... Bueno, non señalo porque hai nenos, ca mangueiriña. Pois